O Concello de Lousame continúa co seu compromiso de mudar o céspede do campo de Cabanetán. Aínda estudando as diferentes alternativas, buscan vías para financiar o importante investimento. O campo de Cabanetán no Concello de Lousame segue sendo un quebradeiro de cabeza para o goberno municipal. As reclamacións do Lesende, o equipo que ocupa a meirande parte da actividade das instalacións, continúa exixindo a remuda do céspede artificial. Dende o Executivo Lousamiá aseguran traballar a reo para executar a obra, pero antes deben atopar un medio de financiamento para tan importante investimento. Non é unha inversión pequena, e a primeira que tiña era de 341.000 euros, por eso me puxen cun especialista da zona, por certo, a mirar que me explicase, porque non somos expertos en todo o mundo, hai quen se cree, pero eu non. Entonces, a explicarme cal eran, porque se miraban a calidad dos tipos de céspede, a mellor non é pola parte de arriba, sino é pola de abaixo, sobre todo, e logo tamén pola de arriba, que céspede necesitábamos para ese campo, e algunhas deficiencias que apareceron que, bueno, tamén as vamos a corrixir. E o presuposto que me mandan agora 200 e pico mil, deixeino en dúas consellerías e vamos a ver o que vamos conseguindo. A alcaldesa de Lousame apunta así aos responsables do club como principais causantes da polémica arredor do campo. Afirma que a situación é moi distinta a cando asumiu o cargo, apuntando que, malia ser un problema difícil de tallar, non se deixará a ninguén atrás. Que che digan que sí, que o podías retirar fai 10 anos, sí, e fai 5, pero eu gustaríame ver a esa persoa en concreto estar aquí ao fronte da cuestión que non ten nada que ver de cando estivo na administración. Nada que ver, xa non o ten desde que eu entrei, o sea, as cousas cada vez están máis informatizadas, pero tamén requiren un traballo de máis funcionarios, que ao mellor non temos e temos que facer un esforzo grandísimo concelleiros, alcaldesa e funcionarios, e que estamos facendo todo o posible, que non queremos abandonar a ninguén. Fai un chamamento así a unir forzas entre todas as partes para solucionar canto antes a situación. Creo que teríamos que ir xuntos a ver como conseguimos, a ver que plazos manexamos. A min, por máis que saia na prensa, por máis que saia en outros sitios, eu sigo co meu traballo desde o primeiro momento, pero non vai a cambiar a miña folla de ruta. Millorala, sí, pero xo fago reflexionando a onde poderei ir, agora a onde, e pedir. E, bueno, seguir facendo como fixen sempre.